Bueno, pues parecenos importante que un pouco o punto de partida da xornada fora, bueno, mirar unha foto fixa do que se está a facer nos certames galegos de poesía. Fixemos unha selección daqueles que considerábamos que bueno, que xa están, digamos que asentados, algúns con máis antigüedade, outros con menos, pero que xa están, digamos que asentados un pouco no sistema, que certames tamén que aos escritores e escritoras lle dan, pues, digamos que a importancia necesaria como para poder presentarse e considerar que se o gañan sempre pues, un mérito salientable na súa trayectoria literaria. Entón, desa selección pues a mí saíronme 28, un pouco tamén consultados un pouco co sector, de que estamos de 28. O que fixemos foi mandarlles a todos, preparamos un inquérito online para que nos achegaran pois información dos premios, unha serie de datos, e dese 28 contestaron os 25, que son estes que están aquí, a mellor non o vedes, estes aí un pouco pequenos, os repaso rapidamente para que teñades unha idea. Cidade de Ourense, Concello de Carral, o Illas y Sargas, o Pérez Parallé, o Francisco Añón, o González Garcés, o Rosalía de Castro, que se convoca en Cornellá, porque despois está o Rosalía de Castro, que se convoca en Padrón, o Premio Concello de Vilalba, o Filomena Dato, o Premio da SELIC de Santiago, o Lorenzo Baleirón, o López Arteiro, a Fundación, a Belina Valladares, o Joan Carballeira, Manuel Lueiro Rey, Torre de Caldaloba, Eduardo Pondal, Florencio Delgado, Arume, Victoriano Taibo, Díaz Castro, Moleira Esculpeiro e o Díaz Cácome. Faltan, non contestaron o Facho, non contestou, que, bueno, a verdade é que eu creo que sí que é unha falta a ter en conta o Fis Vergara Vilariño, e o que me falta, bueno, por en conta, porque xa é veterano e un dos que está mellor dotado económicamente, e está o López Ardeiro, parece que era o outro que falta, o López Ardeiro. Son os tres que non, a pesar de insistir, pois non me contestaron. Por certo, me faltei unha parte importante. O estudio, bueno, pois fixemos, estive eu coordinando, pero botaronme unha man importantísima da consultora ben curiosa, que vai estar aquí Sergio, o seu coordinador. Entón, pois tamén o mellor Sergio, ti se de atrás ves alguna cousa, levanta a man e di, estás equivocado, amigo Carlos. Pero, bueno, unha man importante. A verdade é que o estudio podería ser incluso algo máis profundo en certos tipo de datos, pero, bueno, xa teríamos que ir a fontes de datos externas, digamos que o orzamento da xornada non daba para tanto. Empezo un pouco pola antigüidade, por un pouco valorar, digamos que, bueno, como están de consolidados en base á antigüidade dos seus premios. Vedes que a mitad, máis ou menos para arriba, están da vintena de anos para arriba. O máis antigo, destacado, digamos, é o Concello de Vilalba, que xa está a piques de cumprir os 50 anos, está na edición 48, e xa a certa distancia, con veras diferencia, está o Cidade de Ourense, que ademais temos a Malanova, que Cidade de Ourense, o seu alcalde, e así personalizado nel, decidiu este ano non convocarlo e non se sabe que vai pasar con el. Agardemos que non desapareza, non me refiro ao alcalde, sino ao premio. O alcalde é o mellor. Depois sabedes, o Baleirón, o de Cornellá, pois tamén xa levan 35 anos. Bueno, sabedes que máis ou menos da mitad para arriba están da vintena. Eu creo que eso, bueno, pues, neste caso é como un bo síntoma de que están bastante consolidados. É certo que tamén por abaixo hai premios xa, pois o máis novo, o Arume de Poesía para a Infancia, que leva tan só unha edición, o incluímos porque nos parecía, bueno, singular, isto de convocar un premio de poesía para a infancia. Despois o Filomena Dato, que se convoca o Concello de Bergondo coa colaboración de Apiario, pois, bueno, que xa naceu, me parece que con pés firmes de tentar manterse. Todos os premios dos 28 pensábamos que foran para que se poderan presentar adultos, se presentaran persoas adultos, pero ainda así hai premios que están abertos tamén pois a mocidade ou a infancia, que se poden presentar
que xa nas súas bases no propio premio permite presentarse a xente moza e a rapaces, non? Vedes que a maioría son para adultos, hai un 16% que son para adultos, mocidade de nenos, e depois un 12% que para adultos mocidade. Iso digo, son os premios que teñen xa nas súas bases feitas esas categorías. Hai outros premios que o que fan, ou como facemos en Carral, que de maneira paralela convocamos premios para a mocidade ou para os rapaces, pero eses xa os teñen nas súas bases. En canto ao número de versos, o número de versos o incluímos porque, ademais aquí que xa hai editores, un pouco, eles xa nos poden confirmar que a veces o que determina o número de versos é, cando menos, unha primeira posibilidade de que o resultado poida ser un libro, non? Polo UNESCO un libro, digamos, cunha publicación que ten un mínimo de 49 páxinas, entón a veces, pois, dependendo do formato dos poemas, pois, según nos escriban os autores e as autoras, pois nos pode dar máis ou menos páxinas. Entón, bueno, un pouco, digamos, o que incluímos era, vamos a incluir este dato para ver un pouco, ter un pouco esa orientación. Vedes que a gran maioría son de 500 versos, aí tamén hai un 24%, unha cuarta parte, que están nos 300 versos, e xa hai, pois, algún que pide 600. Pois, bueno, tamén hai unhos cantos de 90, de 100, de 150... A maioría están os dous grupos importantes, 300 e 500 versos. Por ver así o número de obras que se presentan a cada edición, as conclusións que, bueno, aquí pues podemos las repasar, ainda que non aparezcan en pantalla, podemos las repasar ao final do documento, que fixemos así pues tamén a media de número de obras que se presentan aos certames. Fixemos esta gráfica agrupando por eso, o número de obras que se presentan agrupadas en treitos de 30 en 30, ¿no? Entón hai un 36% de certames que reciben hasta 30 obras, o grosso, case a mitade dos certames reciben entre 31 e 60 obras na última edición, canto menos, e despois xa, pois, en menor medida, hai certames que recibiron no treito dos 61 aos 90, de 120 a 150. Dos de 121 a 150, pois, evidentemente, tamén son aqueles que están abertos, pois, falábamos infancia, da mocidade, entón aí, evidentemente, suman máis participación. Queríamos saber un pouco tamén que facían os premios de maneira, vamos, a parte da propia convocatoria do premio, que actividades facían directamente relacionadas cos certames, non? Pois a maioría fai ao acto de entrega, dos 25 que contestaron, 23. Tamén a maioría fai acto de presentación dos libros que gañan cando se edita, 21. Despois lle preguntábamos por recitais, e recitais especificábamos que non contaran aqueles recitais que se fan pois cando se presenta o libro, que o autor ou autora recita poemas, non, un recital organizado de maneira independente a eses actos. Xa, pois, é un 48% do conxunto dos certames, e despois, bueno, pois xa outras actividades xa vedes que baixa bastante. Con isto que podemos concluir que o que fan todos os premios é acto de entrega e a presentación do libro, pouco máis, ou nada máis. Esta gráfica presenta, pois, quenes somos os que estamos a convocar os premios, non? Fixemos a tipoloxía de concellos, asociacións ou fundacións, editoriais que convocan eles, organizan eles os premios, ou outro tipo de administración pública, neste caso diputacións. Pois o 64% vedes que son concellos os que os convocan, e xunto coa Diputación, digamos que un 68% é a propia administración pública quen convoca e organiza os certames. No seguinte grupo, casi unha cuarta parte son fundacións e asociacións. Pero, bueno, digamos que quedarnos co dato de que é a administración pública quen está asumindo ese rol de organizador, de convocante dos premios. Tamén queríamos, bueno, botar unha ollada cara ao perfil profesional das persoas que asumen a responsabilidade de organizarlo. Aquí permitideme que me poña así a chaqueta de presidente da Asociación de Profesionais da Xestión Cultural,
porque nos interesaba tamén, bueno, un punto de vista ver como fan a cosa. Eu creo que pode dar tamén a veces idea de como se organizan, non, os certames, ou mellor tamén o perfil das persoas que están ao fronte delas. Vemos que a maioría, un poquinho máis da mitade, son xestores culturais. Eu creo que iso tamén, claro, está moi relacionado que se son a maioría tamén os concellos os que organizan, probablemente se sen os personal de cultura que asumen esa labor. O seguinte grupo xa son escritores e escritoras, algúns xornalistas, hai editores, e xa, pues, bueno, en menor medida, profesores, xente que traballa nos departamentos de lingua galega, en algún caso xa nos apuntaron con técnico de turismo. Entón, bueno, eu creo que a veces tamén isto nos dá, digamos que pistas de como se fan as cousas, non? Para valorar como se financian os premios, preguntámoslle, pois, se recibían patrocinios a veces, que son, digamos, de cartos que ceden empresas privadas, ou subvencións. En ese caso son diñeiros que salen da administración pública. Perdón, Carlos, posso facer unha pregunta sobre isto, que é unha cousa que dubidei todo o tempo cando vi este gráfico. Eu entendo que nese 40% de premios que non reciben subvención deben estar todos os premios organizados por concellos que cos seus propios cartos, co que a final... Sí, a seguinte gráfica nos dá unha pista tamén. Vale. Sí. Aquí, como o que queríamos ver, basicamente interesaba tamén ver, bueno, se hai interese por parte do mundo da empresa en apoiar en xeral a cultura e en particular os premios de poesía. Soy un 20%, me parece que aquí, pues, de Cornellá, que teñen por ali aguas de Barcelona, non sei que, bueno, son cousas así bastante anecdóticas, non? En o caso de subvencións, a veces hai administracións públicas que tamén piden subvencións, non? O sea, a propia administración, un concello pide mellor subvención a política lingüística, a Diputación, a Xunta de Galicia por Secretaría de Agricultura, tal. Entón, pues, pero se te fixas, os de non, máis ou menos, está tamén parecido na gráfica semellante a de número de concellos que organizaban os premios. Entón, as cousas máis ou menos están aí bastante, eu creo que un pouco constata, un dato vai dándolle verdade a outros. Pero bueno, sabedes que de subvencións un 40%. Claro, de subvencións, cantos concellos reciben subvencións? Pois reciben 10. Por eso decía que cantos certames reciben subvencións. Pois o que contestaron só son 10. E desas 10, pois 4 reciben da Xunta de Galicia, 3 de concellos, ao mellor son premios organizados por asociacións ou por fundacións, e outros 3 reciben de diputacións. O sea, a cousa por aí está bastante equilibrada. Bueno, pues destácase un pouco máis aí a Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia a veces tampouco hai unha liña non hai unha liña de subvencións da Xunta de Galicia para premios, pero pues, de maneira indirecta asume gastos ou aporta a través de convenios, al diñeiro ou algo así. Pero non existe unha liña de subvencións específica, ni nas diputacións tampouco nos consta que existan liñas de subvencións para iso. A Diputación, por exemplo, no caso da Coruña, antes, e é o caso que era de Carral, había unhas subvencións para actividades culturais no que se incluía iso desapareceu, entón tamén desaparece a opción de que che podan subvencionar. E cal é o peso da subvención dentro do orzamento dos premios? Creo que, pues, que organizades premios e pensamos que gastos hai nos premios, pero bueno, a difusión da convocatoria, o propio premio económico, organizar o acto que podamos facer de presentación, de entrega do premio, de presentación do libro, pues algo de eso, de comunicación. Algún terá que facer gastos no que é a propia publicación do libro gañador. Bueno, pues a subvención canto pesa, canto cubre de ese tipo de gastos. Quedome que un pouco coa conclusión de que hai un 40% que a subvención lle cubre entre o 91 e o 100%. Entón, a continuación me fago a pregunta: se non teñen subvención, que pasa con eses premios? Desaparecerían? Non sei, pero bueno, me parece bastante, non? Que dependa entre un 90 e un 100% do orzamento da subvención. Xa en menor medida, aí nos datos hai un salto, porque entre 70 e 90, digamos que non había, non se recolleu ninguén estaba nesa franxa, xa non a presentamos para non confundir.
pero vedes que este 20% corresponde á franxa do 41 ou 50%, non? Que, bueno, pode ser unha parte máis ou menos intermedia, que a mitad do orzamento pois o cubre a subvención. E como premian os certames? Pois a maioría, a gran maioría, como había prever, pois é un premio económico máis a edición do libro para a súa distribución comercial, vale? Básicamente asumida por unha editora. Sabedes que é un 64%. Pero aínda hai unha cuarta parte de premios que só é premio económico. E pois hai, pois nada, menor medida, hai algúns premios que teñen unha edición para distribución gratuita, e hai algún en concreto que é o da Selic, que fai unha edición para distribución gratuita e outra edición comercial. Tamén é certo que teñen así varias modalidades, entón, pois é esa casuística daquel dato do 4%. Pero bueno, quedámonos con 64% de que o premio é diñeiro e que che publican o libro para distribuílo comercialmente. E cando falamos de importe económico dos premios, pois bueno, vimos máis ou menos entre os 1.000 e os 7.000 euros. A gran maioría está na franxa entre os 1.000 e os 2.000, que é ese 50%. E xa no seguinte está entre os 2.000 e os 3.000, un 21%, e depois xa imos disminuindo ata chegar, bueno, pois a que hai tan só dos premios que están entre os 6.000 e 7.000. Realmente hai un terceiro que o fiz Vergara Vilariño, pero claro, non o temos aquí recollido por non contestar. Pero dos que contestaron sería un 8%, ¿no? Pero quedámonos un pouco de conclusión que están entre os 1.000 e os 2.000. E a mí isto pareceme importantísimo, ¿no? Falar dos obxectivos dos certames. Entón lle preguntamos así de maneira aberta, ainda que lle poñamos algunhas opcións para un pouco orientar as preguntas, pero lle deixamos tamén a opción de pregunta aberta, ¿no? Que nos dixeran cales eran os obxectivos que tiñan plantexados, ¿no? Entón vedes que a gran maioría pon promoción e apoio da literatura galega, promoción e apoio da literatura galega. A segunda opción máis escollida, o de homenaxe / promoción do autor ou lugar que lle dá nome ao certame. E despois xa en menor medida, pois aparece promover a lingua e cultura galega, incentivar novos autores, dinamización cultural da zona ou entidade, ou promocionar a creación literaria en galego nas novas xeracións. A verdade é que cando traballábamos nestes datos, con Ben Curiosa, decíamos, bueno, que ao mellor hai cousas que medio se solapan, que así podes xuntalas unhas cas outras, pero bueno, parecíanos que ao mellor tal como estaban citadas, porque se vos fixades son cuestións moi xenéricas, promover a cultura galega. Un gaiteiro tocando na rúa está promovendo a cultura galega. O sea, a isto a que vou? Pois vou a seguinte pregunta. Avaliamos a consecución dos obxectivos, o sea, canto contribuídes á promoción da cultura galega ou a homenaxear a figura do autor, autora, o que se lle dedica? Porque claro, dicir premio Lorenzo Valeirón, o mellor preguntamos entre moita xente, non coñece o autor, máis, non sei, o mellor non o coñece precisamente a través dunha convocatoria dun premio que lle ten o seu nome. Entón, a min isto sí que me parece un pouco a veces, que sobre todo tendo en conta que se a maioría dos que traballan organizando os premios son xestores culturais e se supoñen que son profesionais e deberan avaliar, pois como vedes, non se avalía. Entón, claro, con ese tipo de obxectivos tamén é moi difícil determinar se conseguimos os obxectivos ou non. Ainda así nos lle preguntamos se consideraban que conseguíamos os obxectivos ou non. Vedes que do 1 ao 5, sendo, pois, bueno, o 5 a máxima, digamos, que satisfacción na consecución dos obxectivos, pois, bueno, a maioría se queda aí no 4, pero ainda hai bastantes 5 por aí. Hai alguén que fixe unha cura de humildade e se apuntou un 3, se quedou aí na frase intermedia, non? Pero, bueno, eu creo que sí que nos deberá facer un pouco reflexionar, e eu creo que é motivo bastante motivador desta xornada, non? Pois a avaliar se o que estamos a facer non o facemos por unha rutina, se non realmente pues, que están aportando algo, non? E preguntábamos así dúas preguntas que poderían parecer como moi, non sei, estás lle preguntando mesmo, eu creo que non, eu un pouco explicarei, non? Preguntábamoslle
pois que aspectos consideran os certames que podían mellorar, tal como estaban a facer. A maioría indica, pois 15 premios indican que mellorar a dotación económica do premio. En segundo lugar, na remuneración dos xurados, tamén pois con 12, moi cerca da remuneración dos xurados, o de aumentar a participación nas actividades vencelladas ao certame. Na participación no propio certame, que decir, no envío de obras que participen no certame, mellorar na distribución do libro gañador, e algúns aquí, pois creo que xa tamén pois, se daban conta, creo que porque xa viñan das preguntas anteriores, de mellorar en sistema de avaliación do certame. Pero bueno, vedes que todos estamos chorando máis cartos cos premios. E esta pode parecer unha pregunta moi semellante, pero creo que non é, porque ali estábamos dicindo que cree que era o que podía mellorar, que está na súa man o mellor mellorar. Despois, bueno, que prioridades, que forma de traballar pode haber para que esos certames realmente vayan a mellor, non? Que prioridades eles porían, que se centrarían para mellorar. Aquí Eduardo e eu vamos a botar un foguete porque a primeira opción é traballar coordinadamente con outros certames de poesía, non? E botamos Eduardo e un foguete porque somos os que estamos a facer prácticamente os dous esa cuestión, non? Pero bueno, me parece moi significativo que o apunten, que o escollan, e os que estades aquí de organizadores, pois, bueno, eu creo que, sobre todo cando se fale a tarde dese asunto, creo que aí deben sair cuestións moi interesantes, non? Traballar en aumentar os niveis de asistencia de público aos actos do certame, volve a salir o tema da dotación económica, na visibilidade dos autores e autoras premiadas, tamén se volve citar o tema da distribución dos libros premiados, máis financiamento, subvención, patrocinio para os certames, e aquí tamén se cita, pois xa, oito premios dixeron que de establecer mecanismos de avaliación dos impactos do certame. Un repaso rápido dos xurados, sí que, bueno, preguntábamos máis ou menos como configuraban os xurados considerando tan só aquelas persoas que se leen as obras co seu criterio literario o escollen. Sabemos que os xurados teñen alguna presidencia e teñen unha secretaría que suelen ser membros con voz pero sin voto, ou no caso das presidencias poden ter voto, pero polo xeral non interveñen na elección das obras gañadoras. Entón nos quedamos só con ese grupo e a maioría o fan con 5 membros de xurado e en segundo lugar con 3. Preguntábamos se lle pagan os xurados, eu creo que tamén isto é un das cousas que había que corrixir e así aparece por aí. Pois esta cousa casi que mitade, a mitade pagalles e a outra mitade non. Poderíamos lle preguntar canto lle pagaban e tal, pero bueno, nos parecía que mellor non se iban dar datos así moi dispersos, e mellor non nos axudaba moito, pero podería ser, digamos que para aprofundar máis que nunha seguinte fase deste estudio, algo a consultar. Digo cheo, pouco, non pouco, sí, menos do traballo que dá. Bon, sí, está moi mal pagado. Dice que non son xurados, pero... E a quenes liamos para que veñan os xurados? Pois basicamente poetas, críticos de literatura, escritores, profesorado, pois en menor medida, pois editores, lectores. Aquí puxemos lectores de poesía non incluídos en anteriores opcións porque, bueno, se supón que todos leen poesía, non? Pero, bueno, digamos que pois xente mellor, pois eso, que non estaba englobada nos outros grupos, que, bueno, que les gusta a poesía e que pode ter certo criterio e achegar un certo coñecemento e ideas para poder escoller unha obra gañadora, non? Xornalistas, incluso que se aparecen tamén técnicos de negociación lingüística, pero, bueno, basicamente pois poetas ou escritores de outros xéneros que tamén participan, críticos. Preguntábamos como se edita o libro gañador. A gran maioría, o 70%, fai con editoriais, ou casi un 20, 19% o fai con recursos propios, e algún pois bota man ou ten a colaboración de algún imprenta pública, basicamente son das diputacións que o mellor pois lle edita o libro. E preguntando se despois existe distribución comercial do libro gañador, pois un 80% sí que sai ao mercado, outro 20% non.
Que se fai para promocionar os libros gañadores? Pois que fai cada certame? Aquí tamén creo que hai preguntas que non sei como tomar, mas as respostas, mellor dito, non? Difusión de información detallada en redes sociais. Eu non sei como entendedes vos, eu entendería que me falan do libro, non? Me explican algo do libro, do poemario nas redes sociais, pero eu nunca vi tal cousa, non? Unha cousa é que me digan, publicamos o libro e o presentamos, pero eso non é facer unha difusión de información detallada. Eso é outra cousa, non? Eu nunca o vi, non sei se ustedes visto vos. Promoción e medios de comunicación. 11. Unha cousa é mandar unha nota de prensa, claro, e outra cousa é pagar ou facer un traballo con xornalistas especializados, non sei que, bueno, podría ser asistir a crítica ou tal. Eu creo que tamén ese dato me botou un pouco prudente. Actos literarios relacionados coa poesía, presentacións en librerías e feiras do libro, promoción entre a crítica literaria, a organización do certame. Hai xente que di que non realiza ningún tipo de actividade de promoción. Estamos preguntando aos certames, os organizadores dos premios, contestaron 4 que non fan nada. Puxeron tamén presentación en asociacións, centros escolares, ou algún puxo editan seus premiados na revista propia da entidade, que teñan unha publicación propia, non fan distribución comercial. Creo que é o caso de Cornellá, que ten a súa propia publicación, e aí é onde salen os poemas. Pero xa digo, sobre todo esos dos primeiros resultados, pois o podedes falar nas mesas, pero eu deixo vos isto para que os moderadores das mesas o faledes ou metades na temática, porque creo que non se asusta moito a realidade. E preguntamos quen debe asumir a promoción, o sea, quen debe asumir a promoción quero dicir, quen debe estar preocupado de que o libro se promova, non que se venda, pero si de que haxa visibilidade do libro. Opinan que un 56% ten que ser editorial, que colabora na publicación do libro, un 40% di que debe ser o certame, e un 4% di que non cree que deba facer promoción. Bueno, eu creo que aquí o bo sería, digamos, que a colaboración entre as dúas partes, non? Pero tamén é certo que hai quen lle vota o libro editorial, e aí lo deixe, parece que hai un poquillo de... Sí, son moitas cousas as que cabería a posibilidade de comentar. E parabenizarte polo traballo, non? Polo estudo, non? Un técnico de cultura como é Carlos Lorenzo, que ademais organiza o Premio de Carral, pois ten que traballar no seu, non? Se os técnicos de cultura dos concellos de Galiza traballasen no seu, outro galo cantaría, tal vez, non? Que hai certa pasividade tamén no ámbito dos técnicos de cultura en Galicia, non? Como ben se pode comprobar. E o teu caso é, pois, excepcional, non? E aquí estamos, convocados alrededor deste estudo, que é un estudo e unha preocupación única en Galicia, en España, en Europa. Estive procurando, só atopei un caso de estudo semellante sobre certames de poesía en México, e, por lo tanto, é unha situación excepcional esta. E que se demostra? Varias cousas. Falouse dos institutos, do profesorado, dos centros de ensino. Non están, nin participan. Non hai profesorado ou segmentos de profesorado, con algunhas excepcións mínimas, que se activen á hora de, xa non digo promocionar a poesía ou a lectura, senón mesmo funcionar como vasos comunicantes mínimos entre a realidade literaria, neste caso poesía, e o alumnado. Aí non hai, porque acaba de dicilo Eduardo, que visita centros de ensino e compróbase. O profesorado non é lector, ou cada vez é menos lector, en xeral, non? É menos lector de poesía, dentro do núcleo que pode ser lector. E hai outro elemento, remato, outro elemento que demostra o estudo, infelizmente, non? Que
Galicia é un país culturalmente moi pobre en recursos culturais de carácter institucional. Ou seja, o investimento real, ¿no? O investimento objetivo, material, que a administracións en Galicia dedican á cultura é pobrísimo. Dedica máis e hai concellos europeos, dedica máis o Concello de Berlín en certos programas que toda a Xunta, ¿no? en temas de cultura. E como nós o naturalizamos, vivimos nunha penuria, eu que sei, lectura pública, os recortes que se levan realizado durante na última década, se atinxen a un 70% de recortes en lectura pública, que é a rede pública de bibliotecas, ¿no? Que debe ser sostida pola administración, porque é pública, ¿no? E quero dicir que asumimos que a penuria existente, os 71.400 euros en premios, iso é realmente penuria e é casi un insulto ao que é unha acción cultural institucional, ¿no? Por lo tanto, é a situación, é a realidade. O estudo permítenos abrir unha xanela a realidade, neste caso, premios de poesía, pero que vai máis alá se queremos extrapolarlo. Quixera puntualizar algo. Se vamos xulgar a actitude pasiva ou activa dos xestores culturais, dos técnicos de cultura en xeral, creo que iso acontece o mesmo que acontece nas empresas. É dicir, cando arriba na dirección hai un plan que inclúe a promoción desas actividades, tamén é cando os técnicos poden traballar en cultura. Se arriba non hai un convencimento, e creo que lamentablemente debe ser o que acontece en moitos concellos, non hai un proxecto político que inclúa a cultura como un dos bastións, non? Da acción, do que aquí se dixo, da mellora das condicións de vida das cidadás e dos cidadáns. Entón, evidentemente, non vai haber recursos e o propio funcionariado, os responsables técnicos, os técnicos que deberían realizar as labores, nen teñen recursos, nen teñen apoio, nen teñen ánimo, en moitísimos casos. Creo que non che quita razón, sino que desvía un poquinho tamén a responsabilidade nun sentido xerárquico, como acontece nunha empresa. Canto máis arriba estás na dirección de unha organización, máis responsabilidades tes sobre os éxitos e os fracasos. Por lo tanto, en fin, sí, estou de acordo. Acontece sempre, non? É como nas bibliotecas públicas, non? Bibliotecas municipais, bibliotecas do Estado ou que dependen da Xunta, en fin, hai todos os... Depende, o funcionamento da biblioteca, como se constata, e hai estudos aos efectos, depende do bibliotecario ou bibliotecaria, da actividade, da preocupación e do traballo que dedica o bibliotecario ou bibliotecaria. Por riba de que o Concello sexa dunha ideoloxía política ou doutra. Hai concellos da dereita que teñen un sistema bibliotecario que funciona moito mellor que concellos da esquerda, ou concellos, porque hai aí un bibliotecario ou unha bibliotecaria que se preocupa. É igual que en Carral hai un técnico de cultura que se preocupa porque nace del e porque fai o seu traballo profesional con absoluta conciencia do que ten que levar a cabo. E hai outros técnicos de cultura de concellos moi potentes económicamente que non fan ese traballo, que poderían facelo porque teñen máis orzamento, e non o fan. Entón, fallan aí tamén as persoas. Hai profesores que se preocupan de difundir ou de achegar o coñecemento da lectura ao alumnado, que poden facelo nas súas obras lectivas, os relatorios de lingua e literatura, e hai outros que non o fan. Por tanto, non o transmiten. Hai de todo, hai de todo. Estamos de acordo. Pero, bueno, a verdade é que sendo a administración o maior organizador, quer dizer que máis recursos que calquer outro vai ter,
sabendo as carencias que podía ter, pero que sí se podía facer moito máis a este tipo. Non vale só publicar as bases dun boletín oficial, decidir escoller un xurado, escoller, lanzar un libro, e a veces o temos falado, a veces entre premios, e lanzas un libro de repente, e sobre todo se a administración pública débese á sociedade para a que traballa. Se despois todo ese traballo non chega á sociedade, bueno, a tarde que presentamos tamén para unha pequena presentación do premio de poesía, algún de vos sabedes que esa avaliación que fixemos nós hai 2 anos, no que moitos de vos tamén participastes, había un dato demoledor, ¿no? Que parecía que o premio de Carral era fabuloso, e, perdonade, pero que moi mal, porque en Carral a xente que nin sabía que tiña. Pero, si o Concello de Carral, o sea, moi mal, non por parte máis que de nós, de que non estábamos a facer ben. Agora a facer ben unha parte dele, pero noutra parte, pero claro, eso tamén o detectas con máis traballo, non? Pois avaliando, que digo eu, e como